aquelas mans duras no traballo forxadas, afeitas, acolleren ferramentas e armas. Terras do Val de Lem, vildes e onduladas, que o mirastes pasar, o noso camarada. Rúas pinas de Vigo, de Cangas, de Moaña, casas traballadoras que lle destes pousada. Dicídeme se non queda a sombra cravada nos carballos, nas lousas, nas paredes das casas. Este sábado, 19 de xaneiro, cúmprese o 63 aniversario do nacemento de Moncho Reboiras. Alrededor desta data, a Liga Estudantil Galega quixemos homenaxear, traer a memoria e achegar o estudantado a este militante formado, firme ideolóxicamente, sempre presente alí onde cumpría, consciente do traballo na causa, en definitiva, un exemplo e un patriota que deu a vida polo seu país. Iniciábamos o martes estas xornadas de homenaxe cunha palestra sobre o movimento estudantil nos anos 70 e continuábamos a xonte cun coloquio sobre o contexto histórico da vida de Reboiras. Queremos hoxe pôr o broche final a estas xornadas cunha homenaxe a quen consideramos un exemplo de loita e militancia. Xornadas que dende a Liga ideamos para realizar aquí, nesta escola de peritos na que se formou Reboiras, mas o decanato denegounos o permiso alegando que o contido non tiña relación co ámbito académico nin coa propia facultade. Ante este boicote puramente ideolóxico, non podemos máis que recordarlle o decanato desta escola que a historia de Reboiras é a historia de Galiza, a historia do mundo contemporáneo, é dicir, unha disciplina académica, e que deberían sentirse orgullosos deste estudante do que renegan, pois non fixo máis que loitar e dar o mellor da súa vida pola causa. Non abondarán boicotes, nin críticas destructivas, nin a choiva, nin todas as pedras do mundo que se interpoñan no noso camiño, porque nós continuaremos a facer o noso traballo coa forza, orgullosos del e loitando polo que creemos. Na madrugada do 12 de agosto do 75, a policía franquista abateu a tiros en Ferrol a Moncho Reboiras. Tiña 25 anos. A súa morte foi a expresión máis crúa da represión sobre o nacionalismo da época. Hoxe non vivimos a dictadura franquista, mas seguimos a sufrir, como xa sufrían daquela, a dictadura do capitalismo, a lacra dun sistema que nos afoga, que nos reprime, que nos aprisiona, que non nos permite vivir en condicións dignas. Aínda sofrimos tamén un marco político que nos quere ocultar e afastar da nosa realidade nacional. Daquela o capitalismo mataba a través do terror franquista, unido á intolerancia ideolóxica. Hoxe, o capitalismo segue a matar e faino xa a cara descuberta. Mata cada día a familias desafiuzadas que fican sen recursos, sumidas na miseria. Hoxe xa non recibimos un tiro na caluga pola nosa ideoloxía, mas seguimos a sofrir unha enorme represión ideolóxica con multas, detencións e mesmo o encarceramento de persoas que loitan pola emancipación social e nacional. Moncho Reboiras dicía que que importa que nos maten se deixamos semente de vencer. A él matárono, que eu loitando, pero deixou semente. Nos, a mocidade, o estudantado galego, somos semente de vencer. E agora é o momento en que debemos desenvolver o noso compromiso militante, ollando cara exemplos como de Moncho Reboiras. Loitar sen medo e con valentía polo que cremos, por un ensino público, galego, democrático, de calidade, non patriarcal, por un emprego digno na nosa terra, por unha Galiza ceibe socialista. ¡Moncho Reboiras! ¡A loita continúa! ¡Moncho!